Informativo local. Televisión de Cerceda. Moi boas tardes, señoras e señores. Estamos ca información na radio, na televisión municipal de Cerceda, se o desexan tamén por internet en rtvcerceda.com ou na nosa canle de YouTube TV Cerceda, nesta xornada de venres, día 7 do mes de novembro, no que falaremos de cine, que poderán ver hoxe a través do ciclo de Cine Mestre Mateo, pero tamén para mañán, sábado, a festa do San Martiño en Cerceda, tamén haberá sábados de baile e pasado mañán domingo hai un contacontos familiar. Recordamos que están a tempo a pedir as subvencións para entidades deportivas e culturais e tamén que este luns volve a haber unha charla gratuita para maiores sobre o manexo do teléfono móvil. Falaremos da festa do motor, que será neste mes de novembro, así como da segunda foliada de queixas. Tamén o cercedense Alberto Sánchez vai a presentar un fotolibro e falaremos da renovación do DNI, da Oficina de Rexistro Clave que hai no Concello e do termalismo do Inserso, que abriu o plazo. Pero tamén falaremos dos deportes, dos partidos da fin de semana dos nosos equipos, xa para mañán sábado e para domingo, e por último do tempo, porque para mañán haberá unha clara melloría en canto tempo. Comezamos a crónica da xornada falándolles de cine, porque hoxe venres están a tempos que nos sigan especialmente no informativo do mediodía de ver a película que programa o ciclo Mestre Mateo en Cerceda chamada As Neves. Esa é a película de produción galega As Neves este venres hoxe a partir das 8 da tarde no Auditorio Municipal de Cerceda con entrada gratuita. Isto é o ciclo Mestre Mateo, onde se proxectan longometraxes que conseguiron premios en este caso, premios do audiovisual galego os premios Mestre Mateo. Haberá outro, o venres que ven, será a última das longometraxes e documentais que se proxectarán. Será o venres día 14 co documental Salvaxe, pero o que nos interesa hoxe é a película As Neves, ás 8 da tarde no Auditorio Municipal de Cerceda con entrada gratuita. E mañán, sábado, se celebra a festa do San Martiño en Cerceda. Durante toda a xornada, o campo da Feira de Cerceda estará xa preparado para a Festa do San Martiño. A Comisión de Festas organizou un gran xantar popular que será a partir das 3 da tarde. Previamente xa a partir das 2 estará aquelo amenizado cunha sesión vermú con disco móvil Impacto. Xa a partir das 2. E a partir das 3 será ese gran xantar popular a base de empanada, callos, churrasco, postres varios, bebidas con café con gotas, etc. Todo baixo unha carpa climatizada para poder disfrutar de todos os actos. Pola tarde hai sorpresas, ás 9 da noite verbena con disco móvil Impacto, como decíamos, para todo elo unha gran carpa climatizada para disfrutar do xantar, dos actos festivos e de todo o que ali se vai a ofertar por parte da Comisión de Festas de Cerceda. Mañán, sábado, 8 de novembro, festa do San Martiño na parroquia de Cerceda. E tamén mañán sábado hai sábados de baile. Está programado para mañán sábado de 7 da tarde a 10 da noite, unha nova edición de sábados de baile para aqueles que queran achegarse ao local social de Cerceda, que está no edificio do Museo do Moucho, na primeira planta. Vai a estar ali o dúo Caramelo, poñendo a música para que a xente que queira pode ir ali e disfrutar de esa música, en este caso, da reunión, da socialización, disfrutar tamén do bo ambiente que soe haber sempre nos sábados de baile. Este sábado, mañán, ás 7 da tarde ata as 10 da noite, o dúo Caramelo na sesión de sábados de baile. E o domingo, este domingo pasado mañán, hai un contacontos familiar. O domingo, día 9, ás 12:30 do mediodía, no Auditorio Municipal de Cerceda, hai un contacontos familiar con entrada gratuita. Un contacontos familiar de Jara Ortiz, chamado Lúa Triangular, nada imposible.
Neste espectáculo de contacontos para o domingo é un contacontos musical baseado no libro Marta e a Píntega da escritora Eli Ríos. A nena Marta coñece a píntega Oli e xuntas viaxan ao mundo dos contos e, grazas a unha morea de aventuras, transformano nun lugar mellor, máis diverso e máis xusto, onde as princesas dos contos poden ser felices para crear e visibilizar as súas propias historias. O público vai a participar de xeito activo e creativo a través das cancións coa voz e a percusión de Jara Ortiz, nunha mestura de música e teatro con humor. Isto o domingo a partir das 12:30 no Auditorio Municipal de Cerceda con entrada gratuita. Tamén lle recordamos a todos aqueles que estén pendentes que se convocaron as subvencións para entidades deportivas e culturais. En concreto, o Concello convocou as subvencións para entidades deportivas, entidades culturais, para deportistas e para AMPAs neste ano 2025. O prazo vai a rematar xa o xoves da semana que ven, día 13 de novembro, sería o último día para poder solicitalas. Poden facelo a través da sede electrónica do Concello na páxina web municipal ou no rexistro presencialmente na planta baixa da Casa do Concello. Tamén na web do Concello atoparán todas as bases e a información de estas axudas. Como dato informativo, decirlle que o Concello consigna para as entidades sociais, culturais e deportivas e para deportistas, a parte de outras colaboracións, as transferencias de subvencións de concurrencia competitiva, máis nominativas, que suman en total 154.350 euros, que, segundo Juan Manuel Rodríguez, o alcalde de Cerceda, esta é unha cifra que ano a ano vense incrementando, facendo como apoio a todas estas iniciativas veciñais, cuxo empuxe é fundamental para dinamizar social o noso territorio durante todas as épocas do ano. E recordamos que o luns que ven haberá a última das charlas para maiores sobre o manexo do teléfono móvil chamado Activa a túa vida digital no aula CEMIT de Cerceda. Este luns vai a ser de 10 da mañán a 11 da mañán, de 10 da mañán a 11 da mañán no aula de informática de Cerceda, no Centro Cívico. É unhas charlas donde aquelas persoas maiores que se acheguen poderán aprender a mellorar as súas capacidades digitais no emprego do teléfono móvil, especialmente alertas de emerxencia, contactos importantes, uso e manexo de redes, petición de citas ou tamén incluso de videochamadas, etcétera. Para participar, para anotarse, pois se aínda quedan prazas, estamos a venres, terían que chamar ao teléfono 881 10 25 131 ou 644 52 99 90. En este mes de novembro hai máis citas, máis festas, en este caso a Festa do Motor. O sábado 15 de novembro terá lugar a terceira edición da Festa do Motor de Cerceda. Unha Festa do Motor de Cerceda que siguen organizando, en este caso, tanto Rubén como Gema, e que vai a ser ese día, o sábado, 14 de este mes de novembro, e vai a comenzar xa a partir das 10 da mañán coa exposición de coches de compraventa, clásicos ou de competición, para logo, a unha, ter unha sesión vermú co dúo Primeira Fila e logo dar paso a un gran xantar ás 2:30 da tarde coa pulpeira Luis Guerra, un xantar, como din os organizadores, a fartar. Haberá empanada, pulpo, churrasco, bebida, postre, café e chupitos. O precio de 40 euros para os adultos, xóvenes de 6 a 12 anos, 18 euros, e os máis pequenos gratis. Ata o 13 de novembro hai de prazo para retirar, ata os xoves, para retirar estes tickets. Poden facelo no Bar JB, en R5 Store, ou con Rubén ou Gema. Pola tarde, ás 5:30, hai concursos con premios para os coches máis antigos, o máis baixo, o máis ruidoso ou o de máis lonxe. A partir das 11 hai unha verbena con varios DJs. Haberá unha carpa climatizada para poder disfrutar de todos estes actos. E máis actividades. O día anterior terá lugar a segunda foliada de queixas. O venres 14 de novembro, o venres da semana que ven, no campo da Festa da Abelleira en Queixas, organízase a segunda foliada de queixas a partir das 7 da tarde. Ademais de música, baile e diversión, haberá castañas e pinchos de balde para todos, con viño quente e música tradicional. Nela, na música tradicional, estarán os larpeiros de Altamira e Sarillo de Ayazo, e por parte do noso Concello, Folque Ruada da Silva, os Irmáns de Meirama, as pandereteiras de Encrobas, as pandereteiras de Xesteda
e o Grupo San Martiño de Cerceda. Logo, a partir das 10 da noite, hai foliada libre, haberá carpa para poder disfrutar de todos estes actos. Ese mismo día, o mellor dito, o próximo venres 21, o cercedense Alberto Sánchez Regueiro vai a presentar o seu libro, o seu fotolibro, que vai a ser o 21 de este mes, o venres, donde presentará o libro chamado Silencio. Silencio é un libro de 240 páxinas e 198 fotografías realizadas durante 20 anos e seleccionadas entre 80.000. Un libro que fala do silencio como, en este caso, espazo vivo e do amor como forza que construye a vida real. As fotografías acompañan o silencio, texto e fotografía funcionan como un só corpo. O autor, Alberto, quere que aqueles que o lean se miran e poidan recoñecerse. O libro se poderá mercar a partir do día 21. E lembramosles que poden renovar o DNI en Cerceda o próximo mércores 3 de decembro, se pode renovar o DNI en Cerceda e tamén se precisan o pasaporte. Para coller cita teñen que facelo na planta baixa do Concello, na Policía Municipal. Ali daranlle cita, hora para ese día, mércores 3 de decembro. Recordamosles tamén, cambiando de tema, que no Concello se realiza o trámite de rexistro clave. Na oficina do Concello poden acadar o número clave, o rexistro clave, esa credencial digital para relacionarse electrónicamente coas administracións e ter que achegarse lonxe de Cerceda. Calquera persoa que así o precise poderá obter de xeito presencial no Concello de Cerceda ante un empregado público que verificará a identidade mediante a presentación do seu DNI e un número de teléfono móvil donde chegará a mensaxe SMS de benvida ao sistema. Sistema clave, que é un sistema que permite a identificación ante as diferentes administracións públicas para realizar trámites. Tamén lles falamos do termalismo social do Inserso, porque esta semana abría o plazo, en concreto o pasado martes, abría o plazo para solicitar praza para o programa de termalismo social do Inserso para o ano que ven, 2026. Cales son os plazos? Pois os plazos para presentar as solicitudes, se o que queren ir é na primeira das quendas, que é de febreiro a agosto do ano que ven, o plazo vai a rematar o 4 de decembro. E se queren ir na segunda quenda, de setembro a decembro, o prazo remataría o 15 de maio. Se queren ter máis información ou que lle axiden a tramitarlo, poden facelo no Departamento de Servicios Sociais do Concello, que está na terceira planta da Casa do Concello, ou por teléfono, no 981 68 60 68 polas mañáns. Decille que os turnos terán unha duración de 10 días en réximen de pensión completa en habitación compartida. O Inserso convocou 197.000 plazas en toda España, un 3,4% máis que o ano pasado. Decir que os prezos oscilan entre os 300 e os 450 euros por persoa e hai 85 balnearios para elexir. Estes son o termalismo social do Inserso que abriu o plazo. En canto aos deportes, para esta fin de semana, mañán e pasado mañán temos encontros, de novo retómanse algunhas competicións que se pararon na pasada fin de semana. Imos a comenzar por onde temos representantes máis altos en categorías. Estamos na primeira categoría Galicia, donde o Queixa xoga fora da casa. Ven de vencer na casa no último encontro e agora pretende seguir de novo con ese bo resultado e seguir ascendendo postos na clasificación. Esteirana Queixas é o partido que se disputará o domingo ás 4:30 da tarde en Esteiro. En a terceira categoría Galicia, o Atlético Cercedense xogará fora da casa. Pontecarreira, Atlético Cercedense. O partido é o domingo ás 6 da tarde no campo da Chousa. O San Martiño, pola súa parte, xogará na casa contra o Aranga. O partido é o domingo, ás 4:15 da tarde, no Roxo de Herba Natural. Mentras que o Rodís xogará tamén fora da casa, o mismo día, o domingo, Rodís Mesía, e o partido o domingo ás 4 da tarde, tamén no Roxo, pero no de herba artificial. No fútbol femenino temos un interesante encontro entre o primeiro clasificado e o segundo. No fútbol femenino xogan Sporting Meicende
Atlético Cercedense, primeiro e segundo clasificado da Liga, que xogarán o domingo ás 5 da tarde no Campo Grande de Meicende. E os xuvenís do Atlético Cercedense xogan mañán fora da casa, Unión Campestre Atlético Cercedense Xuvenil, mañán sábado ás 6:30 da tarde no campo do Condús. Para a súa parte, o fútbol cadete, os cadetes do Atlético Cercedense van a xogar na casa o domingo. Atlético Cercedense Cadete, Xuventude de Laracha, o domingo ás 12 do mediodía no Roxo de Herba Artificial. Pola súa parte, os infantís xogarán fora da casa mañán sábado. O Zacesuras Atlético Cercedense Infantil, mañán sábado ás 10 da mañán no campo do Loureiro. Os máis pequenos, os alevíns, o equipo A e o B xogan na casa. Atlético Cercedense Alevín A, Santa Cruz. O encontro mañán sábado ás 12 do mediodía no Roxo, e antes, neste caso, o Atlético Cercedense B, de categoría Alevín, Atlético Cercedense Alevín B, xoga fora da casa ou fora na casa o domingo. Atlético Cercedense B, Sada B, xogan o domingo ás 11:10 no Roxo. E os benxamíns do Atlético Cercedense, o A e o B, si xogan mañán sábado e a mesma hora. Atlético Cercedense Benxamín A, Ordes, mañán sábado ás 10 no Roxo, e tamén mañán Atlético Cercedense B, Ordes B, a mesma hora, en este caso o sábado mañán ás 10 tamén no Roxo. E os prebenxamín xogan na casa, pero máis tarde. Atlético Cercedense Prebenxamín Silva, o encontro mañán sábado ás 11:10 no Roxo. No fútbol de veteranos, na segunda división de veteranos, hai un campanal de Loureda Cerceda o domingo ás 11 da mañán en Loureda, mentras que o San Martiño, que pretende manter ese liderato, estar no alto da clasificación, xoga na casa San Martiño Cambre o domingo ás 11:30 no campo da Revolta, en Queixas. En a segunda B de veteranos, o Rodís xoga fora da casa a Solaina Rodís o domingo pola mañán ás 10:15 no campo de O Cadaval. O tempo para mañán sábado, Galicia vamos a quedar nunha situación intermedia entre altas e baixas presións. Con isto, mañán teremos ceus anubrados con algún chubasco illado e ocasional pola mañán temprano na mitade oeste. A medida que vaya transcurrindo a xornada, irán abríndose claros, a alternancia de nubes e claros durante toda a xornada. As temperaturas en lixeiro descenso e os ventos soprando suroeste moderados no litoral e frouxos no resto. Pois con esta melloría no tempo rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís e na redacción en que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.